Neste vídeo imos comenzar a introducción á econometría. Imos falar do que é econometría e que sentido ten que existe econometría, que non se fale só de estadística aplicada á economía, e en que casos se aplica, e distintas cuestións de tipo xeral. Comenzamos falando precisamente da definición de econometría. Coloqueivos aquí tres definicións tomadas de tres libros clásicos de econometría. Se colledes máis libros, teredes outras definicións, todas cunha visión moi semellante, pero con algunha diferencia particular. Entón, que se pode dicir de forma sintética sobre o que é econometría? Pois podría decirse que son as técnicas estadísticas que se aplican para resolver problemas económicos. Eso sería o resumen principal. Podemos ir engadindo detalles como que son fundamentalmente técnicas de inferencia. Estamos interesadas nelas precisamente por o seu objetivo de resolver problemas económicos. Que problemas? O problema principal sería o de validar teorías económicas. Facemos unha proposta dunha teoría económica e necesitamos comprobar hasta que punto na realidade se verifica ou non. Isto é un aspecto importante do enfoque da econometría. Tamén sirve para contrastar o efecto de decisións políticas ou de decisións empresariais. Nunha empresa tomamos unha decisión de determinado tipo, eso produce cambios significativos. Pode contrastar usando a econometría. Entonces, estes e outros tipos de problemas son cos que traballa a econometría. En esencia, técnicas estadísticas usadas para resolver problemas económicos. Temos aquí unha pequena colección de exemplos nos que se podría aplicar ou se ten aplicado a econometría. Por exemplo, comprobar o efecto do nivel ou contrastar se existe un nivel de significación, unha influencia do nivel de educación nos salarios. Comprobar os efectos que pode ter o aumento do salario mínimo sobre a economía. Por exemplo, comparar diferentes estrategias de investimento para unha empresa. Todos esos son problemas que en algún momento se teñen tratado usando técnicas econométricas. Tamén todas elas, como xa a mesma palabra contraste que estamos usando, necesitan unha forte carga de inferencia e van a necesitar tamén unha forte carga de interpretación de parámetros. Estes obxectivos que queremos analizar pódense pensar como análise causal. Causa o nivel de educación un efecto sobre os salarios? Causa un cambio de estrategias de investimento unha mellora nos resultados dunha empresa? Para poder facer este tipo de afirmacións non chega solo con estimar un modelo, sino que hai que crear unhas condicións que permitan evitar a interferencia de outro tipo de variables, outro tipo de factores que poden alterar o resultado. Por exemplo, no efecto do nivel de educación nos salarios, ese efecto pode ser diferente según o nivel de experiencia da persoa, ou a súa idade, ou o seu sexo, se é home ou muller. Entón, solo mirando a relación entre nivel de educación e salarios non conseguiríamos aislar esas interferencias. O resultado non nos indicaría realmente a influencia real do nivel de educación nos salarios. Teríamos que crear unhas condicións nas cales eses resultados que sacamos de nivel de educación para o nivel de educación se pode considerar que non se ven interferidos por outros factores. O sea, necesitaríamos ter unhas condicións ceteris paribus, o sea, conseguir aislar cada unha das variables que nos interesan de efectos que poden alterar os seus valores. Ben,
Desde o punto de vista de buscar unha análise causal, aí vai aparecer unha das diferencias fundamentais a hora de que ten a econometría en comparación coa estadística aplicada en outras áreas, e que é que a econometría ou a economía non dispón habitualmente de datos experimentais. Un biólogo, por exemplo, pode probar determinados tipos de cultivos, separar varias leiriñas, varias parcelas, probar o método en diferentes condicións en cada unha delas. Iso é desarrollar un experimento. Entón, desa maneira, se pode controlar a interferencia de distintos factores. Hai diseños experimentais que destinados precisamente a iso. Problema na economía: non se poden facer experimentos, salvo algunhas situacións puntuais, pero, por exemplo, analizar a influencia do salario mínimo sobre a economía non é posible, pois aislar parcelas da sociedade nas que se pon ou non o salario mínimo combinando con outras condicións. Non existe esa posibilidade. Entón, que se pode facer? Pois a idea é desarrollar os modelos de forma que se consigan condicións ceteris paribus, condicións nas que se pode aceptar os resultados como análise causal. Eso pode ser collendo aquelas variables que poderían interferir nos efectos que nos interesan e incluílas no modelo, por exemplo. Esa é unha opción. Entón, diseñando ben o modelo é como se consigue imitar a existencia de datos experimentais, consíguese unha situación semellante a que se podría conseguir con datos experimentais, unha situación ceteris paribus ou unha situación cercana, pero na cal os efectos de interferencia que producen factores non controlados son tan reducidos que non merece a pena telos en conta. Ese é o obxectivo do diseño de econometría, conseguir traballar nesas condicións para poder facer análise causal. Como calquera outra situación de aplicación da estadística, dentro do estudo econométrico temos unha serie de etapas que realmente son similares. De todas formas, aquí nas etapas para o estudo econométrico souse facer moito énfase na primeira parte, na especificación, dado que precisamente ao estar centrado a econometría no estudo da economía, implica que os economistas coñecedes a situación que se vai estudiar moito mellor do que faría un estadístico que non está metido na vosa área. Entón, primeiro paso, especificar o modelo, especificar o obxectivo, que se quere averiguar, que nos interesa. Especificalo como? Formulando unha pregunta, unha cuestión, que nos interesa. Eso sería o primeiro paso. No segundo, construir un modelo económico co que intentar responder a esa cuestión de interés. Seguinte paso, ese modelo económico é unha situación teórica coas variables ideais que nos gustaría ter, pero a realidade normalmente pode imprimir cambios. Necesitamos conseguir variables reais e outro tipo de cousas, co cal o seguinte paso será transformar o modelo económico nun modelo econométrico, un modelo que si poderemos estimar e que responderá ao modelo económico que creamos co obxectivo de contestar a nosa pregunta. Finalmente, as preguntas: formular hipóteses de interés en función dos parámetros do modelo, é o equivalente a facer as preguntas pero dentro do modelo econométrico. Contrastes de hipóteses, hipóteses sobre os parámetros do modelo. Ben, unha vez temos feita a especificación, xa sabemos o que queremos averiguar, xa temos diseñado o
o modelo, témoslo construído e sabemos que variables podemos conseguir. Seguinte paso, recopilar os datos. Unha vez que os teñamos, os cálculos, a estimación. E finalmente, cos resultados desa estimación, facer contrastes. O sea, responder as preguntas que nos plantexamos, o sea, que nos fixemos ao inicio, para como obxectivo a contestar. Ben, unha vez que realizamos eses contrastes xa coñecemos como funciona o noso modelo, se funciona ou non, as súas características. Temos un modelo contrastado. Ese modelo contrastado podemoslo aplicar. Podemos usalo para facer predición, usalo para coñecer unha situación, etc, etc. Pero aplicar, por exemplo, temos un modelo do comportamento dun valor bursátil. Digamos, punto de partida, necesitamos, por unha cuestión de carteiras, predicir o comportamento de valores bursátiles. Entonces construimos un modelo para facelo, recollemos os datos, estimamos, contrastamos, e se o modelo funciona, despois usarémolo como aplicación. Faremos a predición dos valores usando ese modelo econométrico. Eso sería a parte final do noso estudio. Dentro das etapas que acabamos de comentar, mencionamos dos tipos de modelos, económico e econométrico. Cal é a diferencia? O modelo económico é o que se desenvolve desde o punto de vista da teoría económica. Estudiamos unha variable e interpretamos o seu comportamento usando o comportamento de outras variables. Explicamos unha variable endóxena en función do comportamento de variables exóxenas, explicativas. Esta proposta é determinista. O modelo económico supón que hai unha relación exacta, que as nosas variables interpretan exactamente o comportamento da variable explicada. É unha opinión teórica, obviamente, porque a realidade non se comporta así. Entón, temos estes elementos, variable endóxena, variables exóxenas, unha función que a relaciona, que non ten por que estar determinada. De feito, podemos propoñer o modelo económico como unha proposta formal, coa correspondente ecuación matemática, ou como unha proposta informal. Simplemente as relacións que o sentido común económica nos din que deberían ter esas variables. Por exemplo, se I é o salario e que son o nivel de educación, o sentido común dinos que a máis salario aumentará o nivel de educación. Perdón, a máis nivel de educación aumentará o salario. Entón, ese tipo de ideas son as que nos sirven para crear o noso modelo económico. Ben, pero é teórico. O simple feito de ser unha idea determinista implica que non se pode aplicar no mundo real, posto que as variables económicas no mundo real son aleatorias. Diferentes niveles o mismo nivel de educación, os mesmos cambios no nivel de educación producen resultados diferentes no nivel de salarios. Iso implica aleatoriedade. Esa é unha das características que ten o modelo econométrico. Inclúe na súa formulación a aleatoriedade. Mas características. Tamén inclúe unha función para definir o modelo. Habitualmente, por lo menos aquí de momento na introducción, de forma lineal. Aunque se ven, existen outras opcións, é a máis frecuente. Neste caso, tamén seguimos tendo unha variable endóxena explicada por diferentes variables exóxenas. A variable tamén é variable explicada e variable dependente, mentres que as X son variables explicativas e independentes. Outro elemento van ser os parámetros. No modelo econométrico imos ter un parámetro asociado a cada unha das variables. Parámetros que nos van indicar o efecto
que a esa variable explicativa ten sobre o comportamento da variable explicada. Ese é o seu obxectivo. E ademais vai estar a perturbación aleatoria ou erro. O obxectivo desta variable da perturbación é recoller nela os efectos de todas as variables non incluídos dentro do noso modelo, tanto de variables como de calquera factor aleatorio que poda influir sobre ele. Ademais, no modelo econométrico imos usarlo para responder preguntas. No modelo económico faríamos algunhas preguntas e esas preguntas transformaránse en contrastes sobre parámetros no modelo econométrico. Se o comportamento dos parámetros, se o valor dos parámetros é igual, se un parámetro é positivo, etc. Distintas propostas que responderán ás preguntas que nós queremos responder. Un exemplo de modelo típico de modelo económico que pode ser complexo para ser a modelo econométrico e onde se poden ver as particularidades ou as diferencias entre os dous é este: unha modelización do crime, do número de horas que as persoas poden dedicar a actividades ilegais. Que pode influir neso? Pois, por exemplo, o salario por hora que se obtería nesas actividades ilegais, e tamén o salario por hora obtido en actividades legais. Está claro, se é alto o salario legal non compensa o cambio. Tamén há outras rendas que se podan obter, e tamén, digamos, a visión do castigo, probabilidade de ser arrestado, probabilidade de ser condenado, e o que se supón que vai caer como condena. A idade, parece que os de maior idade non son propensos aos delitos, polo menos ou cambian moito ou necesitan unha motivación económica máis grande. Delitos de corrupción, por exemplo, parece que o teñen xente de máis idade. Ben, entón, isto sería diseñar un modelo económico, pensar que queremos explicar unha variable dependente e pensar cales son os elementos que poden actuar sobre ele, influir sobre ele, e como. Está claro que a maior salario de actividades ilegais, máis motivación para o crime, e máis aumento dos salarios legais, menos motivación para o crime. Cada unha destas variables ten unha interpretación nese estilo. Ben, este é o modelo económico. Como se pasa a econométrico? O econométrico é o reflexo real desta proposta. Claro, o primeiro que se necesita é darlle un tipo de función. Pode ser unha función lineal con logaritmos de algunhas variables, con cadrados, adaptalo que se considere conveniente. Entonces, forma da función é primeira cuestión a hora de crear o modelo econométrico. Despois, con que variables? E aquí é onde entraría o problema, porque algunhas destas variables pode ser máis ou menos fácil de conseguir, pero outras é bastante complicado. Salario tido en actividades ilegais, pois non andan por aí publicados. Entonces, eso é unha dificultade para construir un modelo econométrico a partir deste modelo económico, é onde se ve a diferencia entre a pretensión teórica e a posibilidade real de investigala. Modelo económico contra modelo econométrico. Outro exemplo máis factible é o seguinte: supongamos que estamos interesados en coñecer se a formación que aporta a unha empresa aos traballadores é útil ou non, aumenta a súa productividade ou non. Todos podemos deseñar un modelo económico. Supoñeríamos que a productividade que se pode medir en función do salario que cobra, esperase que sean máis salarios. Entonces crearíamos este modelo. O salario explicaríase por a formación, por a cantidad de formación que recibe, pero tamén para eliminar as interferencias que poden ter
niveis de educación e niveis de experiencia, porque a formación pode actuar de forma distinta en distintos niveles de educación ou para distinto número de anos de experiencia. Entonces, inclúense tamén no modelo. Facemos esa pregunta: afecta o tempo dedicado á formación á productividade na empresa, medida no salario dos traballadores? Ben, esta é a proposta teórica. Proposta práctica ou modelo econométrico? Pois un modelo lineal. Os salarios explicados, término independente, e despois cada unha das variables explicativas do modelo co seu correspondente parámetro. E ademais a perturbación aleatoria. Mediríamos, por exemplo, o nivel de formación por semanas dedicadas á formación da empresa. Podemos medir os anos de experiencia no traballo, os anos de educación e o salario como salario por hora. Teríamos unhas variables reais que podrían permitirnos estimar ese modelo e contestar o que nos preguntábamos: afecta o tempo dedicado á formación a productividade na empresa? A pregunta, o sea, o contraste: afecta o tempo? Se só nos preguntamos se afecta, quere decir se a existencia de formación modifica o salario, o sea, ten efecto sobre o salario. Beta 3 é o parámetro que acompaña ao tempo de formación. Se non ten efecto, o seu valor sería 0. Cambios na formación non producen cambios nos salarios. Se ten efecto, o valor deste parámetro debe ser distinto de 0. Cambios na información introducen cambios no salario. Con este contraste estou supoñendo que ten efecto a secas, pode ser negativo ou positivo. Parece máis lógico supoñer que a formación ten efectos positivos, o cal o contraste pasaría a ser: hipótese nula, non ten efecto, o parámetro asociado é 0. Hipótese alternativa, sí, por lo tanto o parámetro considerámoslo positivo. Entón teríamos un modelo económico e un modelo econométrico equivalente para estudiar o modelo económico que nos interesa. Xa falamos antes de distintos elementos do modelo econométrico. Xa falábamos que hai unha variable independente e que hai variables independentes coas que intentamos explicala. Ademais, existe unha variable que é a perturbación aleatoria, que pretende recoller o efecto de todos aqueles factores non incluídos dentro do noso modelo. Tamén denomínase, a parte das variables independentes, parte sistemática da ecuación, mentres que a perturbación aleatoria, parte non sistemática. Outra forma de clasificar as variables está en observables e non observables. As variables, tanto a dependente como as independentes, son observables, son as que temos nos datos e coas que faremos a estimación, mentres que a perturbación aleatoria considerase como variable non observable, posto que dela non temos datos, son os factores que non controlamos, e a non controlarlos non temos información sobre eles. Dentro das observables, separamos en endóxenas e exóxenas. Endóxenas a explicada, ou explicadas, que podrían ser varias, e as exóxenas as explicativas, que nos dan información sobre, o sea, que influen sobre o comportamento da variable explicada. Dentro das variables exóxenas podemos incluir a mesma variable endóxena, pero retardada. É o caso, por exemplo, dos modelos para explicar o comportamento bursátil. O comportamento do IBEX desta semana podemos explicar polo valor do IBEX da semana pasada. Temos endóxena o comportamento do IBEX, pero exóxenas o mismo comportamento do IBEX, pero retardado, unha semana antes, 2 semanas antes, 3 semanas antes, co cal temos unha mesma variable xogando dous papéis diferentes, simplemente pola diferencia de tempo na que se recollen dos datos que se usan. Outra
diferencia entre estas variables está de parte explicada e parte non explicada. A parte sistemática, as variables independentes, variables explicativas, que nos intentan interpretar o comportamento da variable independente, denomínase parte explicada, sería parte explicada da regresión. Inclues as variables incluídas no modelo e que, por tanto, podemos controlar. A parte, esas darános a parte do comportamento de I que se consigue explicar. Aparte está a perturbación aleatoria, parte do comportamento de I que non conseguimos explicar. É interesante este enfoque porque isto vai nos dar unha medida da calidade do noso modelo. Se a parte que conseguimos explicar é alta, entón o modelo será bo. Se a parte non explicada é alta, o modelo será malo, posto que non explicamos ben o seu comportamento. A partir de aquí crearánse medidas de bondade de axuste, medidas que nos din a calidade que ten o noso modelo. É unha das formas de crear este tipo de medidas. Parte explicada, parte da variación da variable I que conseguimos explicar mediante a regresión. Parte non explicada, parte que queda sen explicar, é a perturbación aleatoria. Finalmente, de momento estamos falando principalmente de modelos lineais. Se vai ser o tipo de modelo fundamental que imos seguir nesta materia, pero hai outras posibilidades. De feito, incluso dentro do propio modelo lineal podemos facer un modelo simple, univariante, unha regresión con unha sola variable explicativa, ou multivariante con unha colección amplia delas. Despois podemos considerar o noso modelo unha sola ecuación, un modelo uniecuacional, ou podemos considerar un conxunto delas, un modelo multiecuacional. Imaginade, por exemplo, para elaborar os presupostos nun estado necesitanse manexar múltiples variables, PIBs, tasas de paro, etc., etc., que ademais están interrelacionadas entre sí, por lo tanto traballase con modelos multiecuacionais para combinar todos eses resultados. Outra clasificación, modelos lineais ou non lineais. Nos podemos construir un modelo solo con variables lineais, pero podemos tamén facerlle cambios. Por exemplo, este é un modelo polinómico. Temos unha variable, temos distintas potencias desa variable. Podríamos incluirlle logaritmos e incluir partes máis sofisticadas. Algúnas destas ecuacións non lineais podense transformar en lineais simplemente considerando x unha variable e x cadrado, chamemos x', unha variable diferente, co cal acabaríamos tendo outra vez un modelo lineal, a pesar de que algunhas das variables deste modelo lineal estarían construídas como transformacións non lineais das variables orixinais. Ben, entón, hasta aquí esta primeira introducción. Na seguinte entraremos xa dentro de conceptos menos globais e máis relacionados ca aplicación. Iremos acercando a realización práctica destes modelos econométricos.